A Xunta destinará 700 millóns ao novo Plan Estratégico da Xuventude nos próximos 2 anos. Mellorar a empregabilidade dos mozos, garantir o benestar e favorecer a emancipación son os principais obxectivos. 700 millóns de euros en 2 anos. Ese é o orzamento que empregará a Xunta de Galicia no novo Plan Estratégico da Xuventude 2025 a 2027. Un documento con máis de 130 medidas que inciden en aspectos como a formación ou a vivenda. Este instrumento, estruturado a partir de 25 obxectivos, será a folla de ruta do goberno galego dos vindeiros 3 anos para mellorar a formación e a empregabilidade dos mozos, garantir o seu benestar físico e psíquico e contribuir á súa emancipación. Un instrumento de traballo para os vindeiros 3 anos, cos seguintes obxectivos: mellorar a súa empregabilidade, a mocidade a través do fomento da mobilidade internacional e a adquisición de competencias, destrezas e capacidades complementarias á educación formal, procurar un benestar físico, psíquico, emocional e social da poboación moza a través da promoción de estilos de vida saudables e ámbitos sociais e medioambientais adecuados. En terceiro lugar, favorecer a súa emancipación a través de medidas como poden ser o Bono Emancípate, que este ano estreamos con un alto grado de participación e éxito. A Consellería de Xuventude deseñou esta ferramenta, ademais de coa colaboración dos diferentes departamentos do goberno galego, con enquisas á mocidade e con mesas de traballo que participaron e se implicaron persoal técnico especializado en xuventude, organizacións xuvenís, entidades sociais e do ámbito de tempo libre. Destacar dese conxunto algunhas delas. Son accións, concretamente no ámbito da educación ou emprego, na creatividade ou na vivenda e na formación e da mobilidade, entre as que destacan, como decía, entre elas as dedicadas ao fomento da mobilidade, que nos vai a permitir establecer accións que faciliten a mobilidade de mozos e mozas entre países, porque consideramos que é clave para favorecer o seu desenvolvemento persoal e profesional. Por iso, na folla de ruta que hoxe aprobamos, recóllense varias medidas dirixidas a este fin. Bolsas para cursar estudios. Ademais disto, a Xunta lanzará un paquete de medidas de 52 millóns de euros dirixido á colaboración estratégica e á transferencia de coñecemento para impulsar o I+D+I. Ao longo do ano lanzaránse outras liñas do novo plan I+D+I como nexos para impulsar a colaboración entre empresas e centros de coñecemento ou as unidades mixtas de investigación para desenvolver proxectos público-privados. A ciencia sigue sendo algo fundamental para que unha sociedade mellore e progrese moito máis nestes tempos e coa intención tamén non só de xerar talento en Galicia, sino de reter o que temos aquí e tamén de atraer o talento que está traballando agora mesmo noutros territorios. En base a todo iso, aprobamos, trouxémolo aquí a un Consello da Xunta de Galicia, foi explicado, o Plan Galego de Investigación e Innovación, que presentámoslo a semana pasada, 2025-2027, con 1.310 millóns. O presidente da Xunta fixo tamén balance das contas públicas galegas. Salientou así a súa boa saúde sinalando diferentes marcadores como o superávit de 202 millóns de euros do exercicio 2024 coa reducción da débeda e o incremento do PIB. Estes datos acreditan a boa saúde das contas públicas galegas, que foi, ademais, e eu agradecillo personalmente, tive a ocasión de recibir no meu despacho o gobernador do Banco de España, José Luis Escrivá, que dixo públicamente que tiña que recoñecer a boa saúde e a excelencia das contas públicas en Galicia, e tamén o mérito de levar moitos anos aprobando en tempo e forma os orzamentos da Xunta de Galicia. Os datos que hoxe quedaron pechados definitivamente revelan que Galicia rematou o ano reducindo a súa débeda e cun incremento do PIB por riba do previsto nas estimacións iniciais do orzamento do ano